vai, que se me vai, que se me vai, que se me vai o pucho, que tan nervioso que estou. Ai, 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 ai. Que che pasa, curro? Ai, que se me dixo a miña nai que non tomara refrescola, pero... Refresqué? Refrescola? Sí, un refresco de cola, non sabes? Ai, sí, bueno, é que iso ten moita cafeína, É que é un pouco excitante, me dá moita alerxía. Bueno, mira, eu propóñoche que, como tes tanta enerxía, estudemos un pouco o tema das fontes de enerxía. Bueno, pues A ver aquí. se sabemos de onde ven a cafeína. A cafeína. Bueno, churruscos comezamos. Veña. A enerxía atópase en distintas formas na natureza, en forma de recursos ou medios, aos que chamamos fontes de enerxía. A principal fonte de enerxía no noso planeta é o Sol. Sen o Sol, non habería vida no noso planeta. Pero na Terra existen outras fontes de enerxía, como son o vento, a auga, o petróleo, o carbón, o uranio, e que veremos a continuación. As fontes de enerxía podemos dividilas en dous grandes grupos. As fontes de enerxía renovables, é dicir, as que son prácticamente inesgotables, como o vento, e as fontes de enerxía non renovables, que son as que se atopan na Terra en cantidades limitadas e que así imos esgotando a medida que as consumimos, como, por exemplo, o uranio. Comecemos entón polas fontes de enerxía non renovables, que son os recursos como petróleo, carbón, gas natural e uranio. O petróleo é unha das que máis utilizamos na actualidade e tamén unha das que máis contamina. Extraise nos pozos e logo lévase a unhas refinarías que ali fabricanse combustibles como gasolina, fuel para calefacción ou plásticos. O carbón é un mineral sólido e na actualidade emprégase principalmente nas centrais térmicas para producir enerxía eléctrica e tamén para fabricar ferro. O gas natural é unha mestura de gases que adoita atoparse xunto coa petróleo. Utilízase como combustible para producir enerxía eléctrica nas centrais térmicas e tamén na cociña, nas casas e na calefacción. O uranio é un metal que se atopa en algúns minerais. É radioactivo e moi tóxico. Utilízase nas centrais nucleares para producir enerxía eléctrica. Imos agora coas fontes de enerxía renovables, que son os recursos prácticamente inesgotables, e que son o sol, o vento e a auga. A enerxía solar proporciónanos luz e calor. A enerxía luminosa utilízase para xerar enerxía eléctrica mediante paneis solares. A enerxía térmica utilízase para quentar a auga, tamén mediante paneis solares. O vento proporciona enerxía eólica, que se adoita empregar para xerar electricidade, por medio de aeroxeneradores, que aproveitan precisamente a enerxía cinética que produce o aire en movimento. A auga pode usarse para producir enerxía hidráulica. A enerxía hidráulica é a enerxía da auga almacenada nos encoros e emprégase nas centrais hidroeléctricas para producir electricidade. Bueno, Curro, sabes que ocorrería se se esgotase o sol? Pois está claro que non habería vida, nin seres vivos, e o planeta estaría como moi soiño, non? Sabes cando vai a suceder iso? Non, exactamente non. Supoño que dentro de moito, espero que dentro de moito. Sí, pois eu atopei que nun dos últimos estudos astronómicos o Sol xa viviu a metade da súa vida e que acabará por esgotarse pois dentro dunhos 7.000 ou 8.000 millóns de anos. 8.000 millóns de anos? Sí. Bueno, pois aínda queda tempo para pasalo ben, Home, sí, pero bueno... E como se esgotaría así? Eu a verdade é que non sei como se apagará, pero non me deu tempo a investigalo, pero podemos facelo agora, que che parece? Ai, sí, cos nosos amigos, que seguro que lles gusta investigalo. Pois veña. Imos. Pois imos a facer un resumo das fontes de enerxía. Dicíamos que eran recursos que se atopaban na natureza e falamos de dous grandes grupos, dos non renovables, os que se esgotaban,
como por exemplo o petróleo, que o utilizábamos basicamente para combustibles, para calefacción e para fabricar plásticos. Tamén tiñamos o carbón, que hoxe en día empregábase nas centrais térmicas sobre todo para producir electricidade tamén e para fabricar ferro. Falamos tamén do gas natural, que hoxe en día nas casas utilízase para a calefacción, para as cociñas e tamén para fabricar electricidade. E o uranio, que era un mineral tóxico que tamén se empregaba nas centrais nucleares, sobre todo para fabricar electricidade. Despois falamos das renovables, que eran as que non se esgotaban, como o sol, que o aproveitábamos a través de paneis solares tamén para producir electricidade, para quentar a auga. Tiñamos o vento, que a súa forza, a través de aeroxeneradores, podíamos empregar para fabricar electricidade. E a auga. A auga, depositada en encoros, podíamos aproveitar a súa forza para tamén producir electricidade. Bueno, Pancha, sabes, estou algo máis tranquilo. Sí, xa te vexo, xa te vexo. Creo que xa perdín un pouco o efecto do refrescola e agora xa me quedou moi claro tamén todo de fontes de enerxía. Bueno, pois, si vos gustou este vídeo xa sabedes, dadelle a gústame. Eso, dadle a gústame, churruscos. E ata a próxima, guapis! Chao.